Señor Presidente da Academia, señoras e señores académicos, familia Carballo Calero Ramos, autoridades, amigas e amigos. Estudei a licenciatura de Filosofía e Letras, sección Románicas Español, xusto neste andar do edificio da Universidade de Santiago en que hoxe a Academia honra a don Ricardo, como lle chamábamos os alumnos e alumnas. E en aulas deste mesmo andar, entre os 71 e os 74, asistín ás súas clases de Lingua Galega de terceiro, Literatura galaico-portuguesa medieval de cuarto e Literatura galega moderna de quinto. Con 18 anos, por primeira vez na miña vida, ia poder recibir clases da lingua e na lingua que falara desde meniño. Antes de matricularme, eu xa coñecía a gramática de don Ricardo, sabía do seu método pedagóxico e tamén sabía que controlaba a asistencia ás aulas. Preparaba con rigor cada clase para que as materias optativas que impartía tivesen a maior dignidade posible e a bofé que o conseguiu. Das aulas de literatura moderna conservo unha lembranza inmellorable. Esgotárase a primeira edición da súa Historia da literatura galega contemporánea e non aparecera a segunda, pero tiñamos para nós o protagonista do maior esforzo de sistematización da literatura galega. Lembro, aínda agora, o excelente tratamento da biografía e da obra de Rosalía e tamén a paixón o explicar figuras da nación do século XX que moito tratara e admirara, como Cabanillas, Pedrallo ou Castelao. Xa non era para min o profesor tan distante dos cursos anteriores. Tiñamos obras de lectura obrigatoria e un traballo individual do que el facía un continuo seguimento. A min mandárame estudar a vida nas aldeas de Berres, Laza e Vilar de Bos, en textos literarios de García Barros, Alonso Obregón e Silvio Santiago. Conservo a penúltima versión deste traballo con anotacións súas e a súa asignatura. A versión final mandoulla del Riego para publicarlo en Grial. Nos luminosos corredores deste primeiro andar da bella Facultade de Filosofía e Letras, cruceime e saudei un boquiñón de veces aquel home tan serio de andar solemne. Un día achegouse a min e deu-me os parabéns polo ter a cualificación máxima na súa materia de literatura moderna, xesto que moito me sorprendeu e moito me alegrou. Semanas despois formou parte do Tribunal da miña memoria de licenciatura e cando defendín a tese de doutoramento tiven a honra de que a xulgase nun tribunal que presidiu Alonso Zamora Vicente. Como dixen, admiraba moito a Ramón Cabanillas, que quería que o considerase sempre como un discípulo, como un fillo. Cando esta academia, no 76, lle dedicou o Día das Letras ao poeta cambadés, encargoulle a don Ricardo unha escolma poética. Ese ano, na cátedra, el publicou as sagas de Na noite estrelecida e planificou un libro de homenaxe da Universidade de Santiago para Cabanillas. E como sabía que eu era da vila natal do poeta, pediume, a través de Constantino García, unha colaboración. Foi unha inmensa honra participar nesa homenaxe da Universidade, que se abre coa edición de cartas que o poeta lle mandara a don Ricardo desde Madrid, de Lugo, de Cambados, e que se fecha cun longo traballo meu sobre a lingua e a situación social do galego na viliña de Fefiñáns, onde naceramos Cabanillas e máis eu. No primeiro semestre do 77 coincidimos nalgún dos seminarios das bases para a unificación das normas lingüísticas do galego, o maior esforzo e o máis plural intento normativo da década dos 70. Nunha crítica positiva que fixo desas bases que promovera o Instituto da Lingua Galega, definiunas Carballo como documento conciliador. Despois, saudámonos na rúa ou na librería Couceiro, nunha xeira en que ele e eu defendíamos posicións totalmente contrapostas sobre que é hoxe o galego verbo do portugués. Nos anos 80 só lembro falar con el en dúas ocasións, e ben distintas. A primeira, o 23 de febreiro do 81, nun corredor da Facultade de Filoloxía de Mazarelos, cando o coronel Tejero acababa de asaltar o Congreso dos Diputados. Soube do tejerazo por el. A finais dos 80, cando andaba a loitar cun cancro, eu sabía do seu estado por Carme García Rodríguez, que fora colaboradora súa na cátedra.
En xaneiro do 90, Carmen contoume que estaba moi mal de saúde e moi doído coa atitude dos seus irmáns galeguistas, polo que me propuxo irmolo visitar. Como eu non tiña absolutamente ninguna relación persoal con el, nin coa familia, a desculpa que se me ocorreu foi ir visitalo para invitalo a participar na homenaxe a Constantino García que eu estaba coorganizando como director do Departamento de Filoloxía Galega desta universidade. Sempre resultaron cordiais as relacións entre o primeiro director do ILGA e don Ricardo, que fora o tamén primeiro secretario do padroado do Instituto e, ademais, o seu subdirector do 72 ao 78. Por outra parte, don Ricardo respondera o discurso de ingreso de don Constantino nesta academia. Foramos visitalo o mesmo día en que Fraga Iribarne chorara emocionado ao ser investido presidente de Galicia. Con moita fineza referiuse ás vaguas de Fraga e tamén como vía a autonomía neses momentos. E falounos, a Carmen e a min, dos esforzos e os soños da súa xeración para conseguir a autonomía e tamén o difícil que fora a súa vida e a dos galeguistas que no franquismo seguiran loitando polo país e pola lingua galega. Foi a primeira e única vez que lle ouvín falar de temas alleos a cuestións académicas e lingüísticas. Na tarde do 25 de marzo de 1990, deixei o traballo no ILGA para asistir ao seu funeral na Igrexa Compostela de San Francisco. E cando rematou, desandei o camiño para volver ao ILGA. Semanas despois, ao retiraron os seus efectos persoais do despacho da Facultade de Filoloxía de Mazarelos, do que gozou durante toda a xubilación, tomei posesión dese espazo para a dirección e o arquivo do Departamento de Filoloxía Galega. Na monumental Historia da Literatura investiu moitos anos para xuntar datos, consultar textos e sistematizar a materia. A súa vocación primeira foi a literaria, para logo concienciarse do valor do instrumento lingüístico na creación. Definíase como filólogo en xeral, que nunha época da vida non se ocupara de aspectos da lingua considerados en si mesmos, senón que estudaba a lingua como instrumento de expresión artística. A finais do 63, cando el non era nin lingüista nin gramático, asumiu resignado e con vontade de servizo a Galicia a redacción dunha gramática para a Editorial Galaxia. Na correspondencia con Del Riego manifesta o seu desacougo con esa encarga, sabedor de que persoas que poderían redactala non quixeron arriscar o seu prestixio nesta tarefa que considerarán política e non científica. No 66 publicou a Gramática Elemental del Gallego Común, cun modelo de lingua que non é a que fala o pobo, senón a literaria, a das persoas cultivadas. En todas as edicións, por exemplo, considera bo galego a forma popular entre vai na nota, e antre porque a emprega Rosalía, pero etiquetaba como vulgarismo 40, que xa usaban Sarmiento e Pintos e que é a forma da gramática de Saque Arce, obra con presencia constante na de Carballo. E desde a cuarta edición, por exemplo, considerou vulgar Meirande, que ten un uso literario desde finais do XIX. A gramática está redactada en castelán, que é referencia constante nunha obra en que só se describen e ilustran as diferenzas do galego con este idioma, o que explica que na cuarta edición, por exemplo, afirme que en galego pueden darse contracciones del reflexivo o recíproco se con las formas del pronome de tercera persona que representan el objeto directo, so, sa, so, sas. Ou tamén que en todas as edicións haxe exemplos con pronomes átonos que son claros castellanismos sintácticos. Con todo, a obra foi un fito na historiografía lingüística galega. Nos anos 60 e 70 era o principal instrumento para aprender gramática galega, con influencia normalizadora. Nas primeiras edicións da gramática consideraba o galego lengua autónoma, desprendida del tronco gallego-portugués. E na revisión da cuarta, aínda o consideraba lingua de seo. No artigo sobre os dialectos do galego do 69, sinalaba que o galego-portugués aparece hoxe dividido en dous complexos dialectás, o galego moderno e o portugués. O galego representa moitos aspectos o tronco normativo. Ten conservado formas arcaicas que o portugués perdeu. Despois de analizar as diferenzas morfolóxicas actuais entre estes dous complexos, sinalaba,
cito textualmente, que máis importantes son as diferencias fonéticas, que supoñen un obstáculo infranqueable para os que soñan unha unificación total da ortografía dos dous idiomas. Segundo Montero Santalla, a primeira manifestación pública reintegracionista faina no 75 nun artigo de xornal. Agora xa non considera o galego lingua autónoma. Por iso, no limiar da sétima edición, fala da necesidade de unha reintegración del gallego en su mundo originario. O portugués convértese en referente fundamental, o que explica que, por exemplo, na morfoloxía verbal, agora prefira dedes, etc., estes, etc., e que considere vulgarismos dea, estea, dea, deas, estea, esteas, etc. E se nas primeiras edicións da gramática se manifestaba explícitamente en contra da ortografía etimolóxica co emprego de gue, iota e xe para representar o fonema prepalatal fricativo xordo, porque o consideraba incongruente e arbitrario, agora propugna unha escrita etimolóxica co uso deses tres grafemas. Fronte a quen defendía a individualización do galego moderno como lingua non subordinada ao portugués nin ao castelán, a proposta de Carballo do galego reintegrado supuña a súa satelización na órbita do portugués. Porén, non era unha adopción do portugués como lingua de cultura dos galegos, xa que a súa satelización para Santa Marina consiste nunha adecuación parcial da ortografía e da morfoloxía de maneira que se permita manter unha pronunciación galega sen demasiada arbitrariedade gráfica. Por que con 65 anos mudou a súa consideración do galego? No 73, Lapa, nun artigo contestado por Piñeiro, consideraba que nin a fala nin a literatura galegas serviran para crear o galego literario e que a única saída que tiñamos era aceptarmos o portugués literario. Segundo Montero Santalla, o artigo de Lapa foi unha sacudida na consciencia de Carballo, que vai prestar agora máis atención ás perspectivas do futuro da lingua. O influxo de Lapa parece innegable nesa mudanza. Con todo, como suxeriu Vítor Freixanes, tamén pude influir sentir que os seus irmáns galeguistas non contaban con el, o que deixaran de lle amosar a consideración que lle tiñan, ao xurdiren novos traballos filolóxicos, novas demandas e novas xeracións de estudosos da lingua. Do 79 é a súa disxuntiva presuntamente ineludible que o galego ou é galego-portugués ou é galego-castelán, mantra que se rexistra en moitos escritos seus dos anos 80. O galego, para el, só ten futuro como variedade satelizada do portugués ou do castelán. Xa non considera posible que o proceso de elaboración realizado nos dous últimos séculos, onde foi fundamental o impulso dos escritores do Rexurdimento, como el mesmo recoñecera, converte o galego nunha lingua independente deses dous xigantes. O galego, para Carballo, un anano, non tería capacidade de desenvolver o seu rexistro culto nin de elaborar modelos literarios para uso científico, administrativo ou literario, polo que tería que tomalos doutra lingua xa elaborada, dun deses dous xigantes que o rodean. A súa defensa de que o galego moderno é variedade do sistema galego-portugués, onde se ten que reintegrar para frear a deriva castelanizadora, alicérzase na romanística universal, representada para el polo mestre Pidal, que, en palabras de Carballo, indica de xeito absolutamente paladino nas primeiras páxinas da súa clásica gramática histórica tres romances actualmente na península: un romance oriental, un romance central e un romance occidental, o que Menéndez Pidal, como toda romanística, chama galego-portugués. Tamén se alicerza na tradición galeguista, sobre todo en Castelao, que defendeu, di el, unha aproximación do galego ao portugués até confundir ambas linguas. Eu nunca cheguei a facer unha manifestación tan explícita. E, noutros textos, apóiase tamén na autoridade de Murguía. É certo que mestres da gramática histórica clasificaron o galego e o portugués nunha mesma unidade, pero non é menos certo que na práctica prescindiron do galego. Mayer-Lübke, a figura da romanística do período de entre séculos, no 1901 clasificou 9 linguas neolatinas, entre elas o portugués e os seus dialectos.
isto é, galego, portugués do norte, portugués do sur, azorés, madeirés e mirandés. Resulta claro que a súa formación sobre a realidade lingüística ibero-románica non era moi profunda nin de coñecemento directo, xa que consideraba o mirandés un dialecto portugués cando se trata dunha variedade astur-leonesa, ou que ata o ano 1925 non lle ofreceu ao catalán o estatus de lingua diferenciada do provenzal. Con todo, a súa autoritas levou a outros romanistas a aceptaren a súa clasificación e a consideración do galego como dialecto portugués. No 1904, Pidal seguiu esta clasificación de Mayer-Lucke, pero engadiu o catalán como 10ª lingua románica e cambiou o termo de Mayer-Lucke portugués por galego-portugués e o de rético por ladino ou retorno. Ata a década de 1970, durante casi 50 anos de romanística científica, a presenza do galego nos manuais de referencia reducíase prácticamente a mención da incuestionable fase medieval galego-portuguesa e algunha mención para situalo ben como dialecto do portugués, por motivos xenéticos, ben como dialecto español, por motivos políticos. A romanística ignoraba o galego pola xeral ausencia de investigación sobre ese suposto dialecto portugués. O Lexicon der romanistischen Linguistik, que se empezou a editar no 1988 e que se converteu no referente da romanística actual, consagrou a existencia da lingua galega no volumen 6.2 de 1994, que se abre con 8 entradas do galego a que seguen as 40 entradas do portugués, pero estando ben diferenciados os dous idiomas. Na segunda metade do XIX, galeguistas relevantes como Antonio de la Iglesia ou Murguía defendían a identidade das linguas galega e portuguesa. Segundo Carme Hermida, de la Iglesia afirmaba que de traducirse ao galego unha poesía portuguesa habería tan poucos cambios que pasarían desapercibidos. Para Murguía, o galego tivera un completo desarrollo en el portugués, que non é outra cosa que el gallego literario. Consideraban que eran o mesmo idioma, pero non insinuaron ningún lusismo ortográfico. De la Iglesia mantivo unha postura etimolóxica, verbo da grafía do xe, e aí remataba o seu achegamento á ortografía portuguesa. Murguía, nos poucos textos en galego que lle coñecemos, nin sequera adotou ese criterio. Como sinalou González Seoane, esas invocacións son un recurso retórico co que reivindicar o valor e a dignidade da lingua e así subliñar a importancia do galego como berce dunha moderna lingua de cultura. Por outra parte, Elías Torres, nun traballo sobre cultura portuguesa e legitimación do sistema galeguista, tentaba mostrar como nas bases do galeguismo ocupa, desde os seus inicios, un lugar preferente o reintegracionismo cultural e a ameaza do político, como alicerce da legitimidade de existir e reforzo da propia identidade e da soberanía cultural. O reintegracionismo usado como recurso retórico de legitimación. Fronte ao castelanismo de Sánchez Albornoz, Castelao manifestáballe nunha coñecida carta o desexo de que en Galicia se fale tan ben o galego como o castelán e a vez desexaba que el gallego se acerque e confunda con el portugués, de modo que tuviésemos así dos idiomas extensos e útiles. Isto é así, pero tamén en páxinas nalgún dos libros de Sempre en Galiza podemos ver como Castelao proclama a independencia lingüística do galego respecto do portugués e do español. Nun análise da ideoloxía reintegracionista, Xavier Cordal señalaba que o proxecto legitimador do reintegracionismo martela as citas de Antón Villarponte, de Castelao e doutros, mas esquece o paradoxo de que casi ninguén entre as elites do galeguismo deu o paso de escribir en portugués. Levo 50 anos embarcado, 50, na tea de Penélope da nosa cuestione de la lingua, desde a primavera do outono do 71, en que asistín ás primeiras clases de lingua galega de don Ricardo, que tivera don Ricardo un papel decisivo na normativa da Academia. No mesmo curso 71-72, na materia de lingüística xeral, fun alumno de Ramón Lorenzo, un dos autores do Gallego I, pioneiro método de aprendizaxe do idioma en que o Instituto da Lingua discrepaba nalgúns puntos da normativa académica.
E no curso seguinte, no 72-73, fun alumno de don Ricardo, de Ramón Lorenzo e de Constantino García, cando no instituto xa traballaban no volumen segundo do método. Na primavera do outono do 74 integreime no Instituto da Lingua Galega, no proxecto do Atlas Lingüístico Galego, e desde aquela, e ata hoxe, ademais de recoller e estudar o galego oral, participei en traballos de codificación en que o Instituto andou á procura da olorosa pantera da que se sente o recendo en todo o dominio lingüístico galego. A comezos do século XIV, en De Vulgaria Eloquentia, en latín, Dante Alighieri buscou o vulgar ilustre nas falas populares das rexións e das illas de Italia e tamén nas súas linguas literarias. Comparou ese vulgar ilustre cunha pantera que deixaba, según Dante, o seu perfumo en todos os bosques e prados, en todas as cidades de Italia, sin deixarse ver en ningures, porque en ningures tiña a súa gorida. Con todo, podía sentirse máis ese perfume, ese recendo, nunhas cidades que noutras. A pantera da que se sente o recendo nas fragas e soutos, nas vilas e aldeas de Galicia e tamén das comarcas extremeiras do Val do Ellas, ten tres esteos fundamentais: a fala viva, depurada de castelanismos, a tradición literaria medieval e contemporánea e o portugués, sobre todo para o enriquecemento do léxico culto. Parafraseando a Méndez Ferrín, esa lingua literaria, ese vulgar ilustre, ten que ser radical e puro, sen castelanismos, e asemade popular, e útil para a comunicación da cultura moderna. Desde a primeira edición da súa gramática, don Ricardo andou á caza da recendente pantera nas fragas das tres coroas do Rexurdimento, Rosalía, Curros e Pondal, sobre todo na fraga literaria de Rosalía. En menor medida, tamén a buscou nos outos de Castelao, Manuel Antonio e Amado Carballo. Nos anos 80 tratou de cazar esa pantera coa súa concepción máis ou menos ambigua do galego portugués, cando se converteu no referente indiscutible do movimento reintegracionista de Galicia. É innegable que estamos perante unha figura da nación que, como el mesmo lle dixo a Carmen Blanco, toda a miña vida estivo consagrada ao meu xeito, por suposto, non ao xeito dos demais, a traballar non pola Galiza autonómica, que é un conceito dunha limitación circunstancial moi concreta, senón pola grande Galiza utópica, se se quer, que constituía o ideal dos homes que foron os meus mestres. Saúde e patria da lingua.